Estas son imaxes do curso impartido pola Deputación dentro da segunda fase do programa Fórmate en Verde. Este plan chega agora á súa terceira fase, que é o de asesoramento para dar o paso definitivo á creación de empresas e traballo no rural. Este mércores habrá unha xornada enxantada que comezará ás 4 da tarde no local sindical. Serán tres horas nas que os interesados en montar unha empresa no rural recibirán todo tipo de asesoramento e constitución dunha empresa sostible en todas as súas fases dende a demaduración ata o arranque da empresa. Tamén se falará do uso das novas tecnoloxías que xogarán un papel moi importante na empresa a crear. A incorporación ao comercio electrónico dentro da plataforma da deputación os produtos de Lugo. Tamén se asesorará a elaborar o plan de negocio e marketing. Os interesados en acudir á charla poden chamar o teléfono que aparece en pantalla.